Eu fora coa idea de ver a historia deste concello, pero a miña sorpresa foi que, se ben en principio foi así, logo dou paso á presentación dunha lista longa de mulleres de todos os ámbitos que nos podemos atopar aquí en Sanseixo, que entre elas aquí hai unhas cantas dese Paz, Nati, Noé, saliron nesa charla. Un traballo que me impresionou, xa que Alba sabe como plasmar como xornalista redactora dunha forma moi especial. E claro, para despexar todas estas dúbidas, que eran bastantes, como vedes, pois acabei xuntando uns 7.080 documentos. Claro, isto é un puzzle bastante complicado de recompoñer, porque o mellor documento era un esquela, ou era un breve, pois esas notiñas que vendes a veces, espero que vean esta vida de Pontevedra, se o ledes, temos pois esas notiñas pequeniñas que son así apenas 4 liñas que xa condensan todo pois nesa información tan pequeniña, non? E pois recopilei moito desto, recopilei cartas, recopilei fotos, recortes de prensa, bueno, foi tremendo. Aí me atopei eu viaxando entre Madrid, entre Galicia, que tamén explorei moitos os fondos históricos en Galicia, entre Barcelona e todo isto, pois así, estes últimos anos, non? O sea, foi unha aventura bastante tremenda.